eu estou encantada de que o Concello de Dozón presentara este proxecto de rehabilitación da Casa do Concello de Dozón. Cumpre con todos os requisitos de os fondos Next Generation, pero tamén coa Xenda 2030, con todos os principios que teñen que ver coa sostibilidade, coa digitalización. Ten un orzamento de máis de 405.000 euros, que a Deputación aporta máis de 333.000. O noso edificio ten 50 anos aproximados, e ten unhas carencias pois importantes. Este proxecto subsana esas carencias, o moderniza, e digamos que a idea é que un ciudadano pois de Dozón pois poda ter digamos un servicio equiparable a calquera outro concello da provincia. Incorpora o proxecto criterios de eficiencia enerxética, se melloran as condicións de salubridade, polo tanto, incluso vai a ter medidores de CO2, vai dotarse de accesibilidade, vai a ser un edificio digitalizado, van a poñer o nome ao concello dunha galega ilustre, ao espacio multiusos da Casa Consistorial. E o alcalde, quero felicitarte, porque creo que é fundamental que fagamos recoñecementos a grandes mulleres, non, que tanto aportaron.